Segundo cada estado da India, apréciase unha danza clásica diferente. En Andhra Pradesh, onde traballa a Fundación Vicente Ferrer, encontramos unha danza chamada Kuchipudi. A danza clásica históricamente estivo reservada para as castas máis altas. Pola contra, as castas máis desfavorecidas conságranse ás danzas folclóricas, bailes que non contan con coreografía concreta. Grazas á súa gran riqueza artística e colorido, estes bailes convertéronse nun atractivo internacional, dados a coñecer principalmente mediante o cinema bollywoodiense. Oístes falar sobre o cinema Bollywood? O cinema de Bollywood naceu como unha mestura entre Hollywood e Bombay, cidade onde se encontran os maiores estudios cinematográficos. Ao igual que as danzas, o cinema foise adaptando aos diferentes estados da India. Por iso, se vas a Andhra Pradesh, atoparás o cinema Tollywood. Cada nova estrea é un grande acontecemento.